Chegou a escuridade para a nosa lingua por anos de esquecemento. Reis que ian e viñan, nobres con vendetas, ausencia dunha burguesía local forte e dictadores que a abafaban e perseguían. Ensinaronlle ao galego o campo de batalla con ofensas e calumnias, mas soubo non renderse, resistiu. Hoxe fica presente en todas as redes sociais e é posible escollelo como lingua para configurar os nosos móviles e buscar na internet. Cando o mundo parece máis ca nunca un pano nun puño pechado, o galego ainda forma parte da costura. Será que sabíamos que unha lingua fica morta cando carece de continuidade natural, cando non é lingua materna de ninguén? Cantos hai que a tiñan como compaña no lar e agochaban nos refaixos e camisas cando outros asexaban. Castigados a golpe de vara e regra, ensinaronlle as crianzas a non sentir a dor, así como a lingua, herida de morte, se repuxo dunha longa noite de pedra. Reivindicada e enriquecida polas novas xeracións, hoxe é canle de sentimentos e vivencias dunha nutrida comunidade digital. 86 anos nos separan do plebiscito do 36. Agora, como entón, hai quen agarda paciente e confiado saboreando o bocado do iminente cargo público. Son entón, moitos deles o empregarán como proveedor de votos e prebendas. Os grandes medios de comunicación, sistemas endogámicos aos que os máis ilustres dos políticos deben pagar e suplicar, son voceiros do poder. Xeran opinión en función dos propios intereses e o galego non sempre foi a diana terapéutica que debería para diseminar a honra polo propio. Os cidadáns libres de Esparta son as súas murallas, sinalaba con fachenda o rei Agemeso II no século IV. E é que a lenda dos espartanos chegou a nós con inusitado vigor. Xenofón iniciaba unha das súas obras menores, recoñecendo que, sendo Lacerón unha das cidades-estado menos poboada de cidadáns, era a máis célebre e poderosa de toda Grecia. Estudando os seus costumes, xa nunca máis se volveu sorprender. A verdadeira forza do espartano reside na súa determinación. A derrota dos lacerónios perante a cidade de Tebas na batalla de Leucra supuxo o fin da súa hexemonía. Foi causada precisamente pola quebra das liñas espartanas. Con todo, a polis helena seguiu a ser unha unidade política independente ata a conquista romana de Grecia. Tamén aquí, a forza dun poderoso mar de fondo foi salvagarda da identidade e lingua propias. Agora, a continuidade está en nós. Nos espartanos e espartanas que diariamente eliximos e elixiron reflexiva e conscientemente o galego. Aos novos falantes dígolles non é sinxelo non sucumbir, mas non hai lugar para a debilidade, non agora. Aos que xa o empregan, sedetei mudos que a liberdade non sexa a tumba da pluralidade. En 2016, unha compañeira do Senado, que avallei na Cámara Alta indexando documentación xurídica de parlamentos e gobernos autonómicos, díxome que tiña unha avó galega. A novidade do dato residía para min en que ela era oriunda de Cádiz e desplazarase a Madrid para facerse cargo do traballo senatorial. Eu respondín de forma asertiva e ela continuou. A avó galega da rapaza viviu en Cádiz máis tempo do que podía recordar ter vivido en Galicia. Así a todo, sempre falaba da terra e sempre falaba galego. Sí, falaba galego en Cádiz. A compañeira afirmou con sorriso que a súa avó sempre falara galego e nunca, ninguén en ningún sitio lle puxera un só problema. Ela era a que tiña os cartos, me dixo. Reivindicar o valor do idioma e reivindicar o papel de Galicia. O galego danos un lugar no mundo, unha familiaridade que recoñecemos en calquera parte do planeta, ainda sendo dous descoñecidos. O audiovisual, a literatura, a música, as redes sociais agora, fanme sentir na casa, estando fora dela. Afortunadamente para min, vexo cada día máis iniciativas que arriban a porto en prol da lingua propia. Ad maiorem Dei gloriam, fano dende un máis que respetuoso activismo lingüístico. Asumindo a diversidade como un valor, un patrimonio cultural, social e histórico que debuxa unha cidadanía galega moderna.